E no outro día, no outro xornal, esta semana, tivemos que escoitar un medio público, pagado por todos nós, que non existiu, que non se detectou cianobacteria no río en todo 2011. E que, por iso, o tratamento do vale de eucalipto, que sabes que está levando a cabo, que é excelente, maravilloso, que se vai renovar no 2011. É dicir, mentiron descaradamente. Todos os que vivimos nesta comarca, pasamos pola beira do río, sabemos que o río estivo pintado de verde durante 2011, nos meses que está sempre, non? A finais do verán, en outono. É tan descarada a manipulación que non importa xa negar o evidente a propia poboación. Entón, perante esta situación na que non existe ninguna outra maneira de coñecer o que acontece, máis que a través dos medios que pertencen a un único dono, porque no final, o relato que escoitamos só se corresponde cos intereses dunha única parte. Ante iso, intentamos contarnos o noso relato, o relato do nos colectivo, que somos os veciños desta zona, nos subimos á beira do río, na comarca do Unho. Este relato, o relato dos de abaixo, é o relato dunha xente que viu como as terras, as que coñecíamos nomes de cada recanto, de cada beira, as terras que eran deles, de sempre, que traballaron durante un milenio, as terras que lle dá nome, un río que ten un nome celta, anterior incluso á lingua que falamos agora, e que demostra o velho que a nosa estadía aquí, quedaron debaixo da auza do Unha e perdeu o seu patrimonio e todos os nosos dereitos con eles. Bueno, decir que Unha en celta ven da palabra Omi, que é a mesma palabra que da Eume, que significa río, simplemente. Nada máis.